Bo día a todos, imos facer unha práctica moi sinxela que trata de ver o yin permite diferentes modos de superposición de capas. Do mesmo xeito que vai permitir diferentes modos de aplicacións de pinturas, cores, pinceles, etc. Entón, vemos con esta práctica. Nun principio, esta práctica eu a chamei sempre efecto vidro mollado. A tiña nun libro de Photoshop dos anos 90 e podo demostrálo. Vale. Mirade, é moi sinxela, unha práctica baixo unha fotografía de internet aleatoria, deste caso, desta volta collen unha moi fea dunha cervexa e outra dunha Coca-Cola ou dun refresco de cola, vale? E vou abrir como capas outra fotografía que xa me baixei do aula virtual, que penso que é esta de aquí, que son unhas gotas de auga, vale? En realidade, esta fotografía de cervexa é enorme, esta das gotas de auga vou na facer máis pequena. Lembrades, para empequeñecer capas, ese é un pequeño quiño, vale. E a movo. E teño aquí as gotas de auga, pues, tapando a cervexa, podemos incluso rotala mesmo. Vou na rotar, vale, para que me coincida un poquinho mellor. Vou na rotar, pues, os meus 90 gradiños, máis ou menos, xa está. Fixadevos, que o que pasa? Pois o que pasa é que a capa de gotas de auga tapa cervexa. Pero se nos vamos aquí en capas, vemos que esta capa está superposta de modo normal. Que tal se a desenvolvemos? Non fai nada, vale. Que tal se clareamos solo? Non me gusta o efecto. E se multiplicamos? Bueno, gustando un poquinho máis. Mira, debo coller o que faría un alumno, dire en plan bestia, e vou coller a goma de borrar. E vou borrar directa e abiertamente. Xa aprenderemos a facer estas cousas ben feitas. Vale. Vou borrar a parte das gotas de auga que non quero que se superpoña a cervexa. Non é que collar as mellores gotas de auga do mundo, pero, bueno, poden valer. Vou mirar outra forma de superposición en vez de multiplicar. Vale, vou decir que solape. Hombre, me gusta máis. Vale, vais vendo as diferencias. Vou dicirle calidade fuerte, claridade. Imos probando. Diferencia. Diferencia non. Diferencias vai sair todo o contrario. Pero un modo de superposición moi interesante, vale? Sustraer, fixadevos. E cal vamos a escoller, profe? Pois depende do exercizo, depende da foto que collades, vale? Un vai quedar mellor, outros van quedar peor. Entón, no meu caso, a min para este efecto vidro mollado, pois me gusta solapar, por exemplo. Fixadevos, cervexas en gotas, cervexa con gotas. Se collera unhas gotas un pouco máis pequerrechiñas e o traballara mellor, pois esa cervexa tería moita mellor pinta. De acordo que o que fan moitas veces os publicistas cando traballan por internet. En canto, a parte que non quero que se vexan as gotas, bueno, pois non vos cortedes, colledes a goma de borrar, fixadevos e facedes unha escabechina como a que acabo de facer eu, mal feita, pero que non se nota nadiña. Olvidádevos. Vale, vou facer o mesmo agora coa pardille. Vou facer o mesmo ca Coca-Cola. Pois vale. Ai, Dios mío, que imaxes máis píxeles collín. Entón, aquí vou abrir como capas. Podéis probar con outras gotas de agua diferentes. Eu no aula virtual deixei vos estas. Vale. Máis sobre superposición de capas para rapaces que non teñan moita velocidade de conexión, deseñes un PDF. Ese PDF non é o do libro que vos contei que teño dos 80, pero sí que é dun compañeiro que manda facer este exercicio de superposición de capas, pero non con efecto vidro mollado, con outro diferente. Entonces, por suposto que podedes empregar outro efecto completamente diferente o que queira. Multiplicar non, imos clarear, a ver se pode ser claridade forte, demasiado forte. Vale, claridade suave, vale, máis, apenas se ve, tedes que ir probando, vale.
tedes que ir probando ese solapo. Tampouco se ven, en este caso da Coca-Cola. Multiplicar, non. No, tampouco, obviamente. Clarear solo, pero clarear solo non me gusta. Sustraer tampouco, obviamente. A ver. Diferencia non, dende logo. Luz lineal, mezcla, fort. Ah, por Dios, que horror. Luz lineal, bueno. Pues me quedo con esta, pero que conste que está horrorosa. Vale, vou facer outra cousa. Vou abrir outra imaxe que teño por aquí. Por exemplo, penso que tiña esta. Vale. Ok. E vou abrir como capas outra imaxe que teño por aquí. Por exemplo, pois non sei, collín esta. Vale, podedes facer outra superposición, se que queden creativas. Vale, aí cada un que faga o que lle pete un pouco. Vamos a coitar este gato, vamos a escalar. Obviamente, tamén podemos xogar coa opacidade das capas. Vale, xa debo, teño a opacidade da capa, e podo baixala, podo poñerle un 60%. Vale, xa tería o gato superposto mirando por aí. No meu caso vou xogar co 100%, pero vou xogar con superposicións de capas. Non, nin de coña. Non. Exclusión podería ser, pero exclusión, esperado un momento. Vou xogar moito máis no meu caso, se me deixades, vale. Despois, se non sae ben, corto este vídeo. Me vou ir esta capa del gato, le vou decir colores, lo vou invertir. Vale, hola gato. E agora, a la hora de superponer, dixemos que íamos a facer unha diferencia, non? Olé, e vou coller a goma de borrar, e vou coller unha goma gorda, narices. Cando queirades vos ensino a facelo ben, vale. Hoxe facedes coa goma, o próximo día explico seleccións, de acordo? Nos cargamos o dos gatos. Vale, isto non fai falta facelo. Facede a composición que vos parezca máis divertida, máis guai, máis o que sexa. Pode ser sobre o coronavirus. Bueno, disfrutad un pouquiño, vale. Voto vos en falta. Moitas grazas por estar aí. Chao.